A principios do século XV, coa ameaza otomana ás portas de Europa, o cabaleiro galego Paio Gómez de Soutomayor, señor de Lantaño, recibe un encargo que nunca esquecerá. O rei Enrique III mándao como embaixador ante Timur o Mongol, o gran Tamerlán, home que estaba construindo un imperio xigantesco nas estepas asiáticas. En apenas 2 décadas conquistara 8 millóns de quilómetros cadrados. A misión da primeira expedición a Samarcanda, no actual Uzbekistán, era complicada: convencer ao gran Tamerlán de atacar os turcos, os grandes inimigos da cristiandade. Conseguírono. Conta a lenda que o Tamerlán tiña unha pedra preciosa que usaba para saber se alguén lle mentía. Cando o Paio lle contou medias verdades sobre o importante que era o seu señor de Castilla, o Tamerlán creeuno. A pedra non transpirara, se cadra non entendía galego. Paio Gómez foi testemuña da batalla na que Tamerlán derrotou o sultán Bayaceto en Angora, a actual Ankara, e na que liberou unhas damas nobres chamadas as gregas, que en realidade eran princesas da Casa Real de Hungría e que formaran parte do harén de Bayaceto. Tamerlán decidiu enviar esas damas como agasallo ao rei Enrique III de Castilla. E quen tivo que escoltalas de volta á península? O noso Paio Gómez. E aquí a historia dá un xiro novelesco. Segundo as crónicas, durante a viaxe, unha das damas, María de Grecia, de só 15 anos, quedou embarazada de Paio, de 50. Cando se enterou, enfadouse tanto o rei que pensou en decapitalo, pero acabou sendo perdoado. Tras separarse de María, Paio casaría de novo, faría alianzas poderosas e seguiría construindo a súa liñaxe. O seu fillo Sueiro chegou a ser mariscal de Castilla. Os dous enterráronos no convento de San Domingos, en Pontevedra. E por se che soa o apelido, Paio era tío de Pedro Madruga, do famoso Pedro Madruga. Mentres tanto, Tamerlán seguiu conquistando medio mundo, de Delhi a Moscova, do Tian Shan ata Anatolia, sen saber ler nin escribir, pero cunha intelixencia estratéxica brutal. Pronto, máis historias con acento galego.